Ben, pois supoño que hai cousas que se lle quedaron a señora García Pacín por falta de tempo sin decir dos últimos puntos, pero bueno. Falaba de que hai unha interprofesional a nivel nacional, nivel estatal, na que Galicia lidera. Ben, pois, si Galicia lidera esa interprofesional e resulta que en Galicia se perciben os precios máis baixos de todo o Estado con moita diferencia, pois, para moito nos sirve ese liderazgo. Que están traballando contra Galicia, entón? Están traballando contra o país? Porque esa é a realidade. Lideran a interprofesional e resulta que hai unha realidade específica de Galicia. Específica, que non ten nada que ver con Andalucía nin con Castela. Que temos o 40% da producción e os precios máis baixos de todo o Estado, con diferencia incluso se pasamos o río e o pai. Específica de Galicia, específica de Galicia. Fai 10 anos tamén había que traballar para mellorar o sector lácteo, claro que sí, pero a diferencia é que se traballaba. E agora non se traballa. Ben, entón algo pasa con ese liderazgo. Non sei se a conselleira se reúne con todos os sectores. Agora ben, sentalos a unha mesa todos xuntos non o fai. E nos cremos que é necesario. E o sector de producción cree que é necesario falar cara a cara coa distribución e coa industria e coa administración xogando un papel activo. E ese é o único xeito de que se aplique a normativa e de que se impida o abuso por parte dunhas partes sobre o sector productor. Porque vostede, se me está dicindo que todo está ben no sector lácteo, falla o diagnóstico xa. Non é que estén fallando as medidas, é que falla o diagnóstico. Entón, sin un papel activo da administración que neste momento non ten, non se pode acabar con ese abuso da posición de dominio. Porque, mire, sí que eu fixen a pregunta á directora xeral de Comercio, e sí que me digo os datos. 0 euros. 0 euros por sancións en venta a perdas. 0 euros. Cando hai outras comunidades autónomas con menos nivel de producción lácteo que teñen xa posto sancións. 0 euros. E se empezou a facer algo no 2015. E despois, claro, vostede di, todo está feito, sí? Todo está feito. Mobilidade de terras está feito. Todo o que eu propoño está feito. Non está feito. Non hai un plan. Non hai un plan para a mobilización de terras. Con recursos asignados, con recursos humanos, recursos técnicos. Non hai un plan estratégico industrial, porque vostede dixo 28 millóns. As axudas e as subvencións todas as conocemos, pero iso non significa ter un plan para darlle solución a todo o sector, plan do que carecen. O único que fixeron que se podría considerar como estratégico no sector era alimentos lácteos. E mire vostede o que foi. E mire vostede o que foi. Que están facendo agora no eido industrial? Que están facendo agora? A mí non me dá a risa, porque é bastante triste o que fixeron vostedes. É bastante triste a falta de ideas e de vontade política que teñen para transformar este país. Bastante triste que este goberno teña unha total carencia de políticas a medio e longo prazo para o sector lácteo. Nada máis e moitas gracias. Gracias, señor Sánchez.